Ola elementos, hoxe abordaremos un tema complicado, comprometido e esencial. Non vos asustedes. Hoxe entenderemos aos múltiplos e tamén aos divisores. Tampouco é tan así. Ás veces dividir mola e multiplicar non sai tan a conta, crédeme. En todo caso, a cousa é basicamente poder operar. Ok. Sí, bueno, iso tamén é operar, pero non da mesma maneira. Por fin, operación! Múltiplos e divisores. Pero comenzaremos polos múltiplos, non? Adoro as operacións, as fórmulas das operacións, as operacións do dereito, as operacións do revés. Vai, chiquio, mequetrefe, que vas a aprender agora o que é unha definición rigorosa. Un múltiplo M dun número A é un número que resulta de multiplicar a este número A por outro número calquera N, de tal forma que podemos dicir que M é igual a A por N. Maravilloso, verdade? Para o carro, neno, chorro, que non me estou pispando de nada, tío. A ver, que meme, ninguén, número. Pero que isto é moi fácil, chorro, isto entendo eu. Anda, saca de aí, que te meto, neno. A ver, troncos, que os múltiplos de 5, pues son os números estos da táboa do 5, joder, que resulten de multiplicar 5 por outros números, 5 por 1, 5 por 2, 10, 15, 20, con 4 igual, con 7, con todos os números igual, neno, entendes? Eso é moi fácil, Eso sí, hai que saber as tablas de multiplicar, Hai que aprender as tábuas, bro. Non vale co móvil. Efectivamente, Tino, grazas. Un número é un múltiplo de outro se é o resultado de multiplicar o segundo por algún número natural. Os múltiplos do 7 son os números que se conseguen despois de ir multiplicando 7 polos diferentes números naturais. 7 por 1, 7. 7 por 2, 14. 7 por 3, 21. Como ben dixo Tino. Como hai infinitos números naturais, hai infinitos múltiplos de cada número. A ver, estrictamente, ao multiplicar por 0 calquera número danos 0. Entón, o 0 sería múltiplo de todos os números. 1 por 0, 0, 5 por 0, 0, 7 por 0, 0, etc. Pero este non é un caso que nos interese moito, así que nos podemos esquecer por agora del. Ainda que nos caia ben o 0, porque a verdade é que non molesta moito. Literal, é o mesmo que cando eu lle digo a Nuno, multiplícate por 0, obvio. Por outra banda, todo número é múltiplo de si mesmo, porque é o resultado de multiplicarse por 1, fácil, non? Pois ben, a partir de aí, o resto dos múltiplos dun número sempre son máis grandes que este. Pero sen facerse bullying, vale? Así que cando pensamos en múltiplos en xeral, podemos pensar en números que se van facendo máis grandes. Pero sen abusar, dixe. Os múltiplos non abusan. Os múltiplos fanse felizmente máis grandes pola maxia das matemáticas. Bueno, en fin, sigamos. A gran cuestión é, se nos dan dous números, como sabemos se un é múltiplo de outro? Como as Swifties, que somos un múltiplo de Taylor Swift. Ola, non vos despistedes elementos, centrémonos no enigma. Como sabemos se un número é múltiplo de outro? Pensemos. Pois o podemos facer dunha forma moi fácil. Dividimos 126 entre 6 e miramos se a división é exacta. É dicir, se ten de resto 0. Entón, efectivamente, 126 é múltiplo de 6.
xa que é o resultado de multiplicar 6 por 21. É fácil, non? Bro, iso sei non facer, bro. Seguro? Xa che digo, bro. A ver, venga, bro, ponme unha, bro. A ver, 18 é múltiplo de 4. Buah, chupao. A ver, colles o 18 e dividir entre 4 e dá 4 e de resto 2. Buah, pero non é exacta. Pero fixeches trampas, puxechesme unha defectuosa. Non está defectuosa, Ale. A ver, que 18 entre 4 non dé exacto, o único que significa é que 18 non é un múltiplo de 24. Vaya tela, bro. Todos os profes ides a pillar. Buah, que mala fe. Múltiplos moito amigos, Sacha. Meu país, matematistán, tamén moito múltiplos. Sacha compra ladrillos, pero non moito diñeiro. Sacha sabe 20 ladrillos en caixa. Se que se necesita 60 ladrillos, compra 3 caixas. 80 ladrillos, 4 caixas. Se quere 95 ladrillos, non pode, hai que comprar 100, 5 caixas. Múltiplos moito aforo, múltiplos amigos. E agora que entendemos os múltiplos, imos definir o que son os divisores ou factores dun número, que son o mesmo, pero ao revés. Divisores. Peña, a dar a definición. Definicións? Alguén dixo definicións? Encántame as definicións. Mira, un número D é divisor de outro número A se a división entre A e B é exacta. Ou seja, que existe un número B tal que A dividido entre B é igual a B e ese número é, ademais, único seguindo o algoritmo de Euclides. Moitas gracias, Rigoberto. Empezaches ben, pero imos deixar a Euclides en paz, vale? Dixo algoritmo, non? Bueno, continuemos. 3 é un divisor de 12, porque ao dividir 12 entre 3 danos 4, e o resto é 0, é dicir, a división é exacta. 4 non é un divisor de 14, porque ao dividir 14 entre 4 danos 3 e de resto 2. Por tanto, a división non é exacta. Os divisores dun número son, por tanto, máis pequenos ou iguais que este. Así que, antes cando pensábamos en múltiplos, pensábamos en números cada vez máis grandes. Pois agora non, temos que pensar en números cada vez máis pequenos. Antes dicíamos que os múltiplos eran infinitos, porque podíamos conseguir todos os que quixésemos. Agora xa non, porque como teñen que ser máis pequenos ou iguais que o número en cuestión, pois vai haber un número finito, o sea, un número determinado deles que en algún momento se acaba. Jenny, son un loser. Por unha vez que me veño arriba me animo a echar un múltiplo e non dá 0. É normal, Cari. Non sempre teñen que dar 0, literal. Pero que eu estou a tope living co 0, porque despois de multiplicar por 0 xa non hai que facer nada máis, bro. Sí, e que onda cos divisores? E iso pa que serve? Pois, non sei, imagínate pois que te pillan de coreógrafo para o último concerto de Rosalía, E tes 6 bailaríns. Tes que devorar, sabes? Así que mira, pois faz grupos no que esos mesmos bailaríns. Pois podes facer un grupo de 6, 2 grupos de 3, 3 grupos de 2 ou 6 grupos de 1. Matemáticas, Cari. Aquí a Jenny, servindo. Ah! E onde sería o concerto? Jenny acaba de calcular todos os divisores do número 6. Pero como fixo? A ver, un xeito posible sería ir probando de un en un todos os números anteriores ao 6 e ver cales dan de resto 0. Aquí podemos ver que os números con resto 0 son o 1, o 2, o 3 e o 6. Mirade o 4 e o 5, non dan de resto 0, por tanto non son divisores. Pero tranquilos, que non temos que facer isto sempre. Vamos a ver xeitos máis curtos. Se seguísemos calculando, estes son todos os divisores dos números do 6 ao 16. O primeiro que podemos observar é que non segue un patrón ou unha regra determinada. Hai números con máis e con menos divisores. Outra conclusión que tamén podemos sacar é que 1, fixados, é divisor de todos os números, xa que calquera número dividilo por 1 danos ese mesmo número. E por conseguinte,
Do mesmo xeito, calquera número é divisor de sí mesmo, xa que ao dividilo por sí mesma o resultado é 1. E o resto tamén é 0, o que significa que a división é exacto e, polo tanto, é divisor. Ademais, non sei se vos destes conta, pero cando estábamos a facer grupos de bailaríns, por exemplo, de 6, saíannos 2 grupos de 3 ou 3 grupos de 2, un grupo de 6 ou 6 grupos de 1. Fixádemos que os números 2 e 3 están de algún xeito asociados. Isto ocurre porque 6 é 2 por 3, verdade? Cando estudiamos a división 6 entre 2, que facíamos? Buscábamos un número que multiplicado por 2 dese 6. Pois xa o temos arriba, non? É o 3. E o mesmo ocurrenos ao revés. Cando queremos dividir 6 entre 3, buscamos ese número que multiplicado por 3 nos dé a 6 e da mesma igualdade sacamos que é o 2. Como vedes, estes dous divisores están de algún xeito asociados. E o mesmo ocorre con un co 6. E, en xeral, cos divisores de calquera número están asociados 2 a 2. Sacha entiende números socios, pero veces número socio con sí mismo, como Sacha autónomo. Sacha compra cemento sacos Vir caixas. Caixa pesa mucho la Virgen, ¿eh? Pero Sacha necesita de esas 6 sacos, compra 4 caixas de 4 socios. 4 caixas, 4 sacos. E 4 é socio de 4, é mesmo número tamén, ¿eh? Efectivamente, pode ocorrer, como di Sacha, que un número como 16 se poida poñer como 4 por 4. Así que é verdade, un número tamén pode quedar asociado consigo mesmo. Fixádevos que no 16 podemos escribir como 1 por 16, 2 por 8 ou 4 por 4. Mirade de cantas formas se pode escribir o número 16 en forma de multiplicacións, que en matemáticas tamén chamamos, como sabedes, produtos. Estes números que chamábamos asociados véñennos moi ben para a seguinte cuestión. Unha pregunta que nos pode xurdir, e que se non che xorde tranquila, que xa che fará a túa profe. Sería, como calculamos todos os divisores dun número? Por exemplo, do 8. Unha maneira que xa vimos sería de probar todos os números anteriores ou iguales a ese. Isto vale, pero sería como matar moscas a cañonazos. Imaginádevos que nos piden o 136. Habría que facer 136 divisións, estaríamos 3 días. Hai xeitos mellores de facelo. E para iso nos poden axudar estes números asociados que acabamos de ver. Cando calculamos os divisores de 8, se nos fixamos ben ao probar a división por 1, que é exacta, o resultado danos 8. Aí sacamos automáticamente outro divisor, que é o número asociado 1, que é o 8. Podemos ver neste caso que o divisor obtido, o 1, é máis pequeno que o seu asociado. O mesmo nos pasa cando facemos a división por 2, que tamén é exacta. Podemos sacar o divisor 2 por un lado e tamén o divisor asociado, o número 4. Neste caso, tamén comprobamos que o número 2, o divisor, é máis pequeno que o seu asociado. Continuamos, facemos a do 3, probamos e, bueno, pois non dá exacta. Veña, seguimos, e a do 4 realmente, ainda que aquí a faga, non a teríamos que facer porque xa aparecía antes como número asociado ao 2. Pero a partir deste momento, neste momento, no que atopamos un divisor, o 4, que é maior que o seu divisor asociado, podemos facer un razonamento moi importante. Fixádevos, a partir de aí xa están todos os divisores, xa que se houvese algún divisor máis, por exemplo no 5, no 6 ou no 7, ese divisor tería un divisor asociado, e ese divisor asociado iba a ser máis pequeno que este. Pero claro, nós xa comprobamos todos os divisores máis pequenos porque fomos en orden ascendente e como xa están todos comprobados, pois xa sabemos que están todos. Neste caso, o último que nos quedaría sería o do 8, verdade? Resumindo, que fixemos? Fomos probando divisores ata que chegamos a un asociado que xa nos aparecerá antes. É dicir, a un divisor que sexa maior ou igual que o seu asociado. No momento en que sexa igual ou maior, xa sabemos que apareceron todos. Acabamos de deducir un resultado matemático que poderíamos definir da seguinte maneira. Para calcular os divisores dun número n, imos probando en orde ascendente, obtendo un divisor d e o seu divisor asociado a. No momento en que a sexa menor ou igual que d, xa temos todos os divisores. Entón, temos por unha banda os múltiplos e por outra os divisores.
E ocorre que se un número é múltiplo doutro, ese outro é divisor do primeiro. Quero dicir que se 12 é múltiplo de 3, entón 3 é divisor de 12. Tamén podemos dicir que 12 é divisible por 3 ou que 12 pódese dividir por 3. Se un número calquera m é múltiplo de outro número calquera d, entón este número d é divisor de m e viceversa. Se un número d é divisor de outro número m, entón m é múltiplo de d. Nas mates boomers da miña época dicíase que m é múltiplo de d se só se d é divisor de m, con ese simboliño. É moi parecido á relación que ti tes co teu pai. Quer dicir, ti és a filla do teu pai e ele o teu pai. Yo soy tu padre. Ben, elementos, pois isto foi todo. Non perdades o próximo vídeo no que falaremos dos números primos e a descomposición factorial, que as mates tamén molan!